A 1 da tarde, 11 minutos, imos recibir a alumnas e alumnos do Instituto Rego de Trave, que veñen acompañados por Pablo Covas, que é a persoa que coordina un proxecto de Culleredo e de Historia, ou de Historia e de Culleredo. Saudamos ao profe, a Pablo. Que tal? Moi bo día, Pablo. Hola, bo día, que tal? Benvido a Radio Culleredo. Non é a primeira vez que ven Pablo aquí por outros proxectos, pero sempre facendo cousas, non? Bueno, hoxe vimos presentar algo que xa se foi labrando dende hai, podría dicir, dende hai un par de anos, cando menos. Toda esta idea de, bueno, o proxecto en sí chamase Historias de Culleredo, e o que queremos é sacar á luz pois certas aspectos do patrimonio de Culleredo que están un pouco invisibilizados, ou, bueno, trasladar a toda a cidadanía a grande a riqueza cultural que temos. Dende hai 3 ou 4 anos, nunha materia que se chama Proxecto Competencial, collemos unha temática que era a temática do rego de Trave, do río, chamando así como o Proxecto Río. Entón, cada profesor que impartía esa materia ia traballando e analizando o río, o que dá o nome ao noso instituto, desde diferentes perspectivas e aspectos. Pois, por exemplo, a de bioloxía, flora e fauna, plástica, pois elaborando unha serie de infografías. E no meu caso, desde xeografía e historia, analizábamos todo ese patrimonio, toda esa cultura que hai ao longo do río, desde os muiños, pois, por exemplo, o muiño da Cea da Má, o xardín botánico, pois, por exemplo, xa meténdonos na ría, pois, a fábrica da Cros, toda unha serie de cultura, de patrimonio que queríamos, pois, eso, visibilizar, descubrir, analizar. Entón, bueno, o alumnado que ven hoxe comigo vai verbalizar un proxecto, unhas ideas e un guión que estivemos preparando, que xa se foi labrando e xestando dende hai uns cantos anos. Por exemplo, o alumnado que agora está en cuarto de ESO xa estivo redactando certos aspectos e buscando, investigando sobre elementos da cultura e do patrimonio de Culleredo. E isto é unha representación do alumnado que traballa, é dicir, non traballan estes 4 rapazas e rapaces, non? Hai máis. Por suposto, eles forman parte dun club de lingua que coordino eu. Entón, bueno, hoxe veñen eles, pero outro día virán outros a descubrirnos un pouco máis sobre Culleredo, historia e o patrimonio. Se eu digo ben, ti me corrixes, son de primeiro, de segundo da ESO, son, a ver se eu digo ben, tamén me corrixides vos, Icía, Carlota, Martín e Paula. Creo que dixen ben, non? Sí. Non me comín a ninguén, non? Creo que non, bueno, están todos. Bueno, pois se queredes podedes presentar un pouquiño o proxecto, explicándonos un pouquiño de que vai isto, a ver. Quen empeza? Veña, a ver, pues, introduzo eu un pouco a ver o que van dicir e despois xa se van arrancando, xa se van animando. Hai que decir que é a primeira vez que veñen a radio. Claro, bueno, o sea, menos pouco a pouco. Paula me parece que xa estivo en outra emisora, pero bueno, é a primeira vez que se estrean aquí en unha emisora máis profesional, non? Exactamente. Hoxe imos coller unha temática pois das orixes do que Culleredo, como en primeiro de eso, pois é unha materia, estamos vendo cuestións de castros, dos galaicos e demais, creo que imos facer referencia a algunha idea sobre iso, as mámoas, e despois en seguintes programas, se nos invitades viremos de moi bo agrado. Estades xa convidados, xa automáticamente, non fai falla que o digas, hai? Pois colleremos, pois, por exemplo, eso, a fábrica da Cros, os muiños, muiño de Cea da Má, tamén ofrecemos esa visión que nos poidan dar ointes que igual están escoitando. Pois mira, isto que están comentando os muiños de Cea da Má, eu teño un dato moi curioso, porque ao final a historia, a cultura e o patrimonio facémola entre todos, diso se trata, non? Levar á cidadanía unha proposta que despois teña unha retroalimentación e que poidamos aproveitar todos para o ben común. Entón, bueno, creo que lle vai tocar a Icía hoxe comenzar máis difícil un pouco, de empezar, non? Bueno, aquí abrindo o camiño, pero despois xa os seus compañeiros seguro que a animan a seguir. Bueno, pois vamos alá, Icía, comezamos. Cando falamos da historia de Culleredo, o máis habitual é pensar en épocas medievais ou modernas. Con todo, a ocupación humana deste territorio remóntase moito máis atrás. Nos montes da Zapateira e do Monte Xalo consérvanse varias mámoas megalíticas que poden ter entre 4.000 e 6.000 anos de antigüedade.
As mámoas son pequenos montículos de terra e pedras construídos polos seres humanos na prehistoria para cubrir unha tumba. No interior adoita haber unha cámara feita con grandes pedras chamada dolmen. Estes monumentos formaban parte de complexos funerarios utilizados polas primeiras comunidades agrícolas que habitaron a zona. Pero hai unha curiosidade interesante. As mámoas non eran só tumbas. Moitos arqueólogos interpretan que tamén funcionaban como marcadores territoriais, visibles desde longas distancias. É dicir, ademais de honrar aos mortos, servían para indicar que aquel territorio pertencía a unha comunidade determinada. Séculos máis tarde aparecería aquí a cultura castrexa. No territorio municipal documentáronse máis dunha dúcia de castros, entre eles o coñecido Castro de Sésamo, que testemunha a vida das comunidades galaicas antes da chegada de Roma. Curiosamente, algunhas pegadas desa romanización aínda se perciben hoxe na toponimia local. Certos nomes de lugares conservan raíces latinas que revelan a reorganización do territorio durante a época romana. Por exemplo, Vilaboa, ven do latín villabona, que significa boa explotación agrícola, pois as vilae eran explotacións rurais romanas. Alvedro pode vir do latín arboretum ou dunha palabra relacionada con árbores, indicando un lugar con vexetación abundante. Rutis créese que pode proceder dun antropónimo latino, nome dunha persoa, que era algo común nas propiedades rurais romanas. o Burgo. Aínda que evolucionou máis tarde, o nome refírese a un núcleo de poboación fortificado ou importante, moitas veces situado en lugares con continuidade de ocupación desde a época romana. Así que, cando pensamos en Culleredo, non falamos só dun concello moderno, falamos dun espazo onde máis de 16.000 anos de historia deixaron pegadas na paisaxe. Bueno, eu noto moito traballo aquí de moito ler, moito buscar datos, non? Isto que presentades hoxe aquí, estiveste currando. Bueno, houve un labor de documentación importante, xa digo, non solamente son eles os que participan do proxecto, eles agora están expoñendo os resultados e a investigación de compañeiros seus dende hai uns cantos anos. Seguiremos, pois, por exemplo, agora que comentaban tema de toponimia, pois estamos aínda investigando sobre iso, sobre todo un pouco relacionado co noso instituto, con eso de Rego de Trave, de onde ven Rego de Trave, de onde ven o noso nome, que iso de trave. Bueno, non quero adiantar moito máis porque virán outros compañeiros a tratar eses temas con maior profundidade. Non fagas spoilers, como se di agora, non? Bueno, a ver, todo ese traballo que fixestes, agora que xa fora do guión, que vos pareceu expoñelo? Impón isto dos micrófonos ou non? Sí, impón. A ver, sí? A quen lle impuxo máis? Quen se puxo máis nervioso? Eu, porque cando tiña que empezar, puxeme como que non sabía. Sí, é que te tocou a ti, claro. Sí, pero bueno, ben. E Carlota, que tal o pasou? Bueno, Era a segunda xa, o golpe primeiro o levou Icía, non? E dice, Sí, bueno, claro. empezou ela, que tal? Ben, ao final, sen pensalo, senón xa... É que non se vos notou moi nerviosos. Estaba aí Martín, que estaba aí, pero lendo así como moi serio, puxo voz aí de locutor, e lle saiu moi ben, non? Ou non lle saiu ben? Sí, non? Claro. Que tal, Martín? Moito nervio? Sí. Ahora é cando di sí, non di nada máis porque ahora se dá conta xa pasou o subidón, pero bueno, non te puxeches moi nervioso, eu non te notei, Ti te notaches nervioso? Sí, estou sudado. Bueno. Me lembras cando empezaba eu tamén. E Paula, se puxo nerviosa? Non moito, non? Non, porque xa tiña experiencia. Estiveches moitas veces porque me dixeras que estiveras creo que en Coac FM, non? Sí. E moitas veces fuches ou... Non, porque tamén no colexio tiñamos unha radio propia. Tiñades, aínda atendes, profe, o da radio? Estamos aí, no instituto temos radio, queremos darlle un pouco máis de uso, aquí de presenza. Vos apoiamos no que queirades bueno, con eso, O sea, que xa sabes no que queirades. Xa que tendes aquí unha radio maravillosa, pois dixemos. Para eso estamos, primeiro... para eso estamos aquí. Bueno, déixame unha sí, cousiña, no, porque claro. agora, antes que comentabas o do 8M, o mes da muller, que se vai facer máis actividades noutros centros, Martín e Paula tamén participaron en colaboración co Concello de Culleredo, fixeron uns vídeos para o 8M, que non sei... Esa campaña que dixemos antes, ¿no? que están a publicarse campaña. durante todo este mes nas redes sociais do CIPAS, ¿no? de Culleredo. Sí, a ver, que fixestes? A ver, comentándonos un pouquiño eso. Como foi a experiencia? A ver, Paula, que é a que ten experiencia. A ver, despois lle preguntamos a Martín. Pois rapaz que nos ia preguntando cousas sobre que pensábamos sobre o 8M
nos respondíamos e íanos grabando para despois subir os vídeos. Pero que vos preguntaba, por exemplo, a ver. Que lle diríamos a unha nena de 10 anos para o seu futuro. Foi moi complicado eso de... Si falar pola radio te pon nervioso de salir pola cámara, Martín? Te puxeche nervioso aí? Como aquí ou non? Non me puxe nerviosa. Aquí verdade. tampouco, non, por moito que estás sudando, non te puxeches moi nervioso. Verdad que non, profe? Nada, perfecto, pero bueno. estupendo. E era tamén a primeira vez que facías así unha experiencia, Martín, o tema da... Sí, Como se chaman? Reels, non? Sí, na nosa conta, bueno, no Cipax de Culleredo, no Instagram, xa están subidos eses vídeos, nos rebotamos o Instagram de Galego no Rego, que é a conta que temos en dinamización lingüística, e tamén a conta xeral do Rego de Trave, aí están os vídeos para quen queira botarlles unha ollada. Vamos a botarlles publicidade a ese traballo, hai que velo, non? Xa o viron na casa de algún de vos, os que vos dixeron? Que sodes vos actores e actrices. Bueno, un documental, máis que unha obra de ficción, evidentemente, non? Sí, eran pequenas frases que se foron engarzando, enlazando, pero quedou moi ben. E na casa que opinan desa incursión no audiovisual, voso? Que o fixemos moi ben. Claro, que fixestes ben. E a ti, Paula, tamén te felicitaron? Sí, e tamén o rapaz que estaba ali preguntándonos díxonos algúns que podíamos ser hasta presidentes. Teñen madeira, non? Ten futuro, entonces. Bueno, Pablo, cando volvedes? Pois eu creo que a volta de Semana Santa, xa estivemos falando, non me lembro exactamente do día, pero van vir outros 4 compañeiros e compañeiras de... Tamén destes cursos? Que me decías que hai un pouquiño de todos os cursos, non? O club abrangue desde primeiro a terceiro da ESO. Creo que imos facer aí un pouco unha mistura. Creo que irá a ver se animen ao final. Bueno, isto ainda non o saben que van vir o próximo día. Vai ser un pouco sorpresa. Ainda saben. Eu cando preguntei, bueno, quen quere do club? Quen quere ir a Radio Culleredo, que estamos facendo o programa? Bueno, houve unha participación masiva. Despois, cando xa sabían que isto se ia materializar, que tiñan que vir aquí, algún, bueno, medio se botaba cara atrás. E algún mira para arriba como se non foran con eles. Mira para, non? Se hace fallo un poquinho o avión. Pero bueno, saben que van vir, que lles vai tocar nunha destas próximas quendas. Bueno, temos a estes 4 xornalistas que debutaron. Que lles ides decir? Que foi unha experiencia mala? Que foi boa? A ver. Moi boa. Foi boa, non? Non doleu nada, non comimos a nadie, non mordimos a nadie. O sea, que se pode ver a radio e se pasa ben, non se pasa moitos apuros. Se suda un pouco, din algúns, non? Pero nada, poquita cousa. Bueno, pois eu quero agradecer a Paula, a Martín, a Carlota e Icía e a Pablo, o coordinador da actividade, felicitarvos polo proxecto, agradecervos que contasedes connosco para comezar e para seguir co proxecto, pois o que dure, todo o que podamos estiralo, tendes as portas abertas. Vale, moitas grazas. Os próximos que veñan tamén deixolles ese pequeno espazo para promocionar e divulgar, difundir as actividades que foron facendo no centro, porque hai unha moi bonita que fixeron polo Día da Candeloria, os de terceiro da ESO, perdón, que xa cando veñan eses protagonistas que non o conten aquí, que o conten e que... Claro. E despois para o Día das Letras Galegas, bueno, o mes das Letras Galegas teñemos varias sorpresas aí preparadas que ainda estamos argallando. E estas actividades que vos gustan máis que facelas así ou que estar na clase? Que mola máis? Este tipo de actividades, porque isto é estudiar tamén. Vir aquí, porque outra opción era quedarse en clase de historia. E quen é o profe de historia? Eu non lle dou historia, teño que dicir. Bueno. Con Pablo é moito mellor. Bueno, pero outro profe... outro profe... Con Rosa non está mal, sabes? Bueno, ben. Todos son profes maravillosos, claro. Ahora quedaches moi ben, Icía, moi ben, así me gusta. Vai para a diplomática, E moitísimas gracias aos 5 e, bueno, vos esperamos cos brazos abertos para a próxima. Gracias. Veña, gracias. A ti.